Le han mejorado a una. Así me gusta, corrochiño. Botas de un groliño, Marsh. Una da más. Excelente acea, Petunia. Encho ven. Yo nunca me paro a cociñar porque con 12 cans. Pero botas en medio. Así estamos. ¿Quieres probar una pinguiña de brandy? Una pinguiña de brandy pro meu cadeliño bonito. ¿A qué va en ese sorriso? ¿A dónde mandaba lo mozo, Vernon? Oh, San Bruto, un centro estupendo para casos perdidos. Dase ya a bar en San Bruto, mozo. Ay, sí. Sí, alí dase ya a bar a moreas de veces. Excelente. Non aturo esas mexericadas de que non se lles poida zoupar aos rapaces que o merecen. Ti non te culpes de que a cousa saíse como saíu, Vernon, porque o leva metido no sangue. Este rapaz é de mala caste. A que se dedicaba seu pai, Petunia? A nada. É que non traballaba, estaba desempregado. Oh, sería un borracho tamén. Iso é mentira. Que dixeches? Meu pai non era un borracho. Tranquila, non te alporices, Petunia. É que teño moita forza na man. Vai sendo hora de que te deites. Ah, cala, Vernon, ti. Limpa aquí. No fondo, o pai niso non ten parte. Iso de ben todo da nai. É o mesmo que pasa cos cans. Como a cadela teña un defecto, os cadeliños saen co mesmo defecto. Cale a boca! Cale dunha vez! A ver. Advirto unha cousa. Si... Si... Baixa, deixa como estaba. Diso nada, estivo lle ben empregado. Pero... Non te atrevas a tocarme. Tes prohibido facer máxia fora da escola. Ai, sí, téntame. Non te van deixar volver. Non tes onde ir. Tanto me ten. Calquera sitio é mellor.